Pola miña parte, como secretario xeral de Cultura, quero sempre, sempre que estou aquí, sempre que estou presentando algún tipo de iniciativa que realizamos, neste caso desde o CEGAC, é darlle o marco correspondente. O marco correspondente é, ni máis ni menos, nun Centro Galego de Arte Contemporánea que segue tendo un ritmo de traballo bastante importante e que segue mostrando pues, o que debe ser a actividade dun centro destas características e, deslogo, o centro de referencia que temos en Galicia da arte contemporánea. Esta é a mostra que pecha unha das propostas principais, mellor dito, coas que o centro, o CEGAC, vai pechar este ano, a súa actividade ao longo destes últimos meses do ano 12, pero temos outras moitas iniciativas que se están producindo agora e que se van producir nas próximas semanas, algunhas que presentaremos máis adiante, pero que axudan a seguir dándolle forma a este proxecto de Centro Galego de Arte Contemporánea.